Un tempo despois, apagaron o lume e liscaron desamparando a borralla. Pintura escachada, verde, camuflándose baixo os fieitos, os ferros no óxido e a desolación. O abandono que supuxo deixar atrás unha vida coa lareira prendida a Uralita facendo vela na treboada, a lapela do libro dobrada e esquecida entre o pó. Remexín nos caixóns do propietario do meu domicilio e fun tirando fora todas as cousas que había, a fotografía de dous adolescentes en campo de batalla, outra flor nun cartapacio cos pétalos secos, apodrecidos, escuros, os apuntamentos das aulas de medicina. Nunca atopei lugar así, como se fose alleo a min, como se non tivese nel parte do depósito que como ser vivo me alimenta. Ao descender a través do sendeiro que alí me levaba, comprendín que nada podería escribirse, nada ficaría ao pé do outeiro polo que tantas veces agatuñamos e éramos meniños erguendo acaso os brazos e dicindo adeus. Cheguei precisamente a esta conclusión. Moi boas, que tal? Hoxe estou aquí presentando este Vanguarda Ule, un libro que ven de ser publicado pola editorial Medulia. Vela, aquí está. Este poemario foi gañador do segundo premio de poesía Eduardo Pondal neste ano 2020. Ante a imposibilidade de realizar lanzamentos por mor da pandemia do COVID-19, pois decidimos entre Medulia e eu amañar este recital ou este lanzamento, poderíamoslo chamar de xeito online. Ben, a min non me gusta falar moito dos libros en que escribo, creo que todo o que pode ser dito está dentro del, polo que vou a centrar este evento máis que nada en recitar. Este poema que recitaba era un dos que formaba parte deste libro, deste poemario. Vou continuar co primeiro poema que o abre, e di así. Camiñas rañando no val o cobrazo, provocando a erosión, sementando terra desesperanza árida, invisível morda néboa, agarimando a rocha, camiñas metafórica e mente soterrada, alimentando a raíz. O día que che revolou as chaves polo balcón bateron con forza contra a lousa e parteu pobre inconsciente. De seguido fuches escribir un poema cos elementos depositados. Nunca tal cousa pensáramos que fose acontecer. Camiñas co abatemento nos eonllos, Lorena baixando as escaleiras dunha construción decimonónica coa porta de ferro lixeiramente luída. Polas mans que querías máis, apenas chegaron a pousar no nimbo da precisión. Camiñas enrañando no valo, sen cuestionar a dor que enxendras nesta materia orgánica que derruba, a exhalación de finísimas partículas de moscovita voando arredor túa, amándote tanto, penetrando na porosidade da vestimenta que consideras en propiedade, xa non. Detés o paso a carón do río e mergullas un pé sabendo da falsidade perceptiva do tempo. O flash alumeando en imaxes recortadas con ángulos que feren e fume, ocultando a visión. Calquera outra opción non era posíbel.
despois o silencio, o lixo na lama, a chuvia fora, a luz. Vou continuar co poema número 4, e di así: que lle diremos ás nosas proxenitoras, que contarlles aos vixiantes das estradas na noite, como manter este faro prendido é afastar de nós toda necesaria represión. Ás veces, aínda coido ver sobre a urbe o fétido alento que paira en riba de cada casa onde estivemos, observando as paredes, sen pintura xa ou carentes de cobertura, nun fogar que se afasta do que hoxe anhelamos. E de termos fogar será o meu fogar, coa madeira rachada rabuñando as feridas a enruga e a escordadura, tanta mornura para o corpo canso. Así non desvelo a proclama descrita pois antes de min estivo perante os ollos a humanidade que ende xamais perderá o instinto. Coa desesperación por diante, chamas desde o inferno na procura dun lugar mellor, e o mellor lugar é a friaxe do muro e de seguido o arrepío agatuñando polas coxas. Renunciarás aos aconteceres desta cidade irreal. Vale, o poema número 8 do libro di así: aínda non coñece o verde primixenio nas árbores de folla caduca, xema brollando con zume novo, tronco vexetando no medio do parque. O ángulo de 45 graus e as mans apoiadas nos xeonllos. Chegaches ao tellado subindo a escada fuches, arrincando as páxinas do libro e arrebolándoas ao ar o poema destrozado, cuspindo os edificios a melódica, melancólica imaxe dunhas dedas pousadas en riba das tellas. Decote chove sobre o asfalto, anegan as pucharcas o asfalto, e entón camiñamos o adobe suamoso que o soño lembro retomar a conciencia o asfalto. De súpeto sai o sol e a cidade esperta. Eu repito unha e outra, bezo teu nome por retelo no pranto. Sen saída termo, da lareira coas extremidades, o cheiro aborralla o auto amarelo que desde a horta se divisaba. E ben, quero ler un último poema. Estou hoxe aquí presentando o Vanguarda Ule, este libro que foi Premio de Poesía Eduardo Pondal deste ano 2020 e que está publicado por Medulia Editorial. Vela aquí. Este poema di así: máscaras primixenias, acubillo das persoas que onde fuxir nunca tiveron vos, sodes o obxecto que pretendemos para os nosos altares. Máscaras orixinarias dos povos da Rochanai, erguemos os brazos coa silueta amosando o horizonte. Máscaras que de dentro da cova saíron detendo intermesmo dun tempo que xa non nos pertence nin tal cousa usamos cobizar. Máscaras atallando nas cidades, entrando no fogar, levándote da man e da man véndoas morrer paseniño e pendurándoas despois como trofeus, cadáveres no alto do muro coa lingua por fora. Máscaras debuxadas nos cadernos de estudo, agochadas tras do verso, saudando a mañá. Máscaras na procura do esquecemento, polas tebras e os signos non chegan, a raia vertical abrindo contra toda
hipérbole. Pois ben, vel aquí estes poemas pertencentes a este Vanguardaule, un libro que, volvo a decir, foi publicado este ano 2020 da man de Medulia Editorial, un libro ben fermoso. Bueno, leva unha ilustración na cuberta de Xosé Randolph Vilariño, que teño aí, por certo. Bueno, podedelo ollar, é ben fermosa. E nada, un libro que xa está nas librerías, que podedes marcar pois para este Nadal ou para cando consideredes. Aquí queda Vanguardaule, desexo que gustedes del. Unha aperta. Chao.